Queridos vecinos e vecinas de Camariñas, moi bons días a todos e a todas. É unha honra e un placer inmenso reunirnos un ano máis para celebrar o que nos une, para recoñecer o esforzo e o talento que fan que o nome de Camariñas brille con luz propia. Este é un acto que nos enche de orgullo e que subliña o valor do traballo en equipo, de dedicación e do amor pola nosa terra. Nesta ocasión, o Camariñán do ano non recae nunha única persoa, senón nun colectivo que, co seu compromiso e a súa paixón, levou o nome da nosa vida ao máis alto. Hoxe temos o privilexio de entregar esta distinción ao Fútbol Club Camariñas, que este ano se proclamaron campións da Liga da Costa, e suben a primeira, despois dunha tempada espectacular e con maioría de xogadores do povo. Este galardón non é só polo título, senón porque cada xornada, cada adestramento, cada partido son un exemplo da perseveranza e unión. Son moito máis que un equipo de fútbol, son embaixadores do noso espírito, da nosa identidade. Levan o nome de Camariñas no seu escudo, no seu corazón e en cada desplazamento, en cada victoria, en cada gesto de deportividade. Fan que todas e todos nos sintamos representados e orgullosos. Este reconhecimento é un aplauso á vosa trayectoria, á vosa entrega e a alegría que nos brindades. Grazas por ser o reflexo do brillar de Camariñas. É un exemplo para as novas generacións que ven en vos os valores da deportividade, esforzo e compañeirismo. Queremos facer especial mención ao presidente Vicente Carril, que segue o pé do cañón, demostrando o seu amor inmenso ao equipo da súa alma, sempre traballando polo club nos bons e nos malos momentos. Sin él, isto hoxe non sería posible. Noraboa a todos que formais parte do clube, xogadores, entrenadores e directiva, por este galardón e a seguir sumando éxitos. E sen máis, paso a palabra a Vicente Carril. Hola, buenas tardes y buenas noches ya. Vamos a ver, yo soy el presidente de Camariñas y voy a hablar en castellano porque seguramente hay mucha gente de afuera que no entiende el gallego, pero en castellano van a entenderlo todo. Muy buenos días a todos. Para mí es una satisfacción recibir este nombre del Club de Camariñas. Es el título de Camariñas del año, se cierra de forma más brillante de una temporada que podemos considerar como histórica. Camariñas es conocida por muchos aspectos muy destacados: el encaje, sus pescados, el marisco, su naturaleza, su imponente faro llano, su fama como capital de la Costa de la Morte. Que entre todos estos atractivos su equipo de fútbol haya recibido esta distinción es un enorme orgullo. Quiero felicitar y darle las gracias a los verdaderos protagonistas de este reconocimiento: el entrenador número 10, los jugadores, todos aquellos que han contribuido en mayor o menor medida a lograr el éxito de esta brillante temporada. También quiero agradecer a toda la sociedad de Camariñana y a la corporación municipal encabezada por doña Sandra, alcalde de Camariñas, el apoyo que siempre ha brindado a este club de fútbol, tanto en las buenas como en los malos momentos. Finalmente, mis más expresivas gracias a la Comisión de Fiestas del Carmen por designarnos como merecedores de esta distinción. Le he dedicado a este club muchos años de trabajo, esfuerzo y pasión, reconociendo como esto lo compensan con todo, y me conformo desde luego que ha valido la pena. Muchas gracias a todos. ¡Viva Camariñas! ¡Viva el Club de Fútbol Camariñas! Muchas gracias. Bueno, cerro o acto, bos días
a todos e a todas. É para mí unha honra estar hoxe aquí no marco das nosas festas do Carme, as festas grandes do noso concello, para celebrar algo que nos enche de orgullo colectivo, a entrega do galardón ao Camariñán do ano, un recoñecemento que cada ano rende homenaxe a quen leva o nome de Camariñas con orgullo, compromiso e traballo. Este ano, este recoñecemento non pode estar mellor entregado. O Camariñán do ano 2025 é para o Camariñas Club de Fútbol. Estamos a falar dun equipo que con paixón, esforzo e unidade logrou esta tempada unha fazaña histórica, proclamarse campeón de Liga da Costa e conseguir o ansiado ascenso a Primeira de Galicia. Un título que 21 anos despois volve a brillar nas vitrinas do noso club e no corazón de toda a nosa veciñanza. Pero este ascenso non é só unha vitoria deportiva, é tamén un símbolo da perseveranza dun grupo humano comprometido, loitador e, sobre todo, orgullosamente camariñán. Porque si todos os xogadores que forman esta plantilla son do noso municipio, iso non só fala da súa calidade deportiva, sino tamén da súa calidade humana e do sentimento de pertenecer ao que os une. Iso, amigos e amigas, non ten precio. E se falamos de compromiso, temos que nomear a quen é a alma deste club desde o seu nacemento, en 1977, Vicente Carril, presidente incansable, referente e exemplo de dedicación. Con este título, Vicente celebra xa o seu quinto campeonato de Liga da Costa como presidente, unha trayectoria que honra o fútbol da Costa da Morte e que nós, en Camariñas, recoñecemos cada vez que o noso equipo xoga no campo que leva o seu nome. Tamén quero destacar o papel clave do adestrador Juan Cabrejo, que foi quen de sacar o mellor de cada xogador, de formar un bloque unido e de levar o equipo á excelencia. Pero Juan é máis que un adestrador, é tamén o responsable da Escola de Fútbol Concello de Camariñas, Juan Cabrejo, sementando futuro e valores dos máis pequenos. Hoxe celebramos, sí, unha temporada inesquecible, pero tamén celebramos unha historia que fala de paixón polo deporte, de tradición, de identidade, porque Camariñas é terra de bolillos, de mar e tamén de deporte. Temos unha longa trayectoria en moitas disciplinas, gracias ao esforzo de moita xente anónima e tamén gracias a colectivos como Camariñas Club de Fútbol, que nos fan soñar, vibrar e sentirnos orgullosos de ser de aquí. En nome do Concello de Camariñas e en nome de toda a veciñanza, parabéns ao Camariñas Club de Fútbol, ao seu presidente, ao seu adestrador, a súa directiva, a súa canteira, por suposto, a esa afición que nunca falla. Longa vida ao Camariñas Club de Fútbol. Viva Camariñas e viva o Club de Fútbol Camariñas. Moitas gracias. Llamo a salvarnos, Juan, ¿no? ¿Puedes ir dando?